Bueno, bos días. Rematamos, como sempre, a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia e pasolles a dar conta dos acordos principais. O primeiro, anunciado a principios desta semana, onde falamos tamén na sesión de control do Parlamento de Galicia, é o inicio da tramitación, e a apertura dunha fase de consulta pública, o digo porque a redacción da lei ata que se converta en proxecto de lei se trasladado ao Parlamento e queda un camiño a hora da concreción que empezará agora. Por tanto, o que acordamos hoxe foron os vimbios principais e, sobre todo, o acordo formal de comezo da fase de consulta pública, que como comeza a tramitación de todos os proxectos, da chamada Lei de Recursos Naturais ou de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia. Digo porque, a salvo do nome definitivo, ese sería o contido, Lei de Promoción dos Beneficios Sociais e Económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia. Bueno, xa foron explicadas as razóns e a filosofía que impulsa esta iniciativa legislativa, baseada, no enorme potencial que sitúa a Galicia no centro da transición enerxética que se está vivindo en Europa, pois polos nosos recursos para a xeración de enerxías renovables, a nosa situación xeográfica e, bueno, pois, tamén, por que non decirlo, a estabilidade política que permite neste momento acometer este proxecto, de logo, absolutamente pioneiro, cando menos no noso país. Explicamos tamén que non pode basearse a transición enerxética que xa temos e que se vai desenvolver moitísimo máis durante os vindeiros anos nun reparto de vencedores e vencidos, segundo onde se ubiquen os proxectos renovables, a quen beneficien, a quen poida beneficiar menos. Bueno, que se trata de que todo o conxunto da sociedade, lóxicamente nos lugares onde se ubica con a maior incidencia, pero todo o conxunto da sociedade se poida beneficiar dela. Por lo tanto, baseándose en que a riqueza dos recursos naturais de Galicia é un patrimonio de todos, os galegos e galegas de hoxe, pero tamén dos de mañá, é a intención, está na base, insisto, desta iniciativa legislativa. Se trata, ao final, de que os froitos da nosa auga, do noso vento, da nosa terra, do noso sol, teñan un retorno beneficioso e directo tamén para a sociedade galega. Por tanto, a lei que hoxe comezamos a tramitar vai ter, no seu inicio, se vai centrar, especialmente en tres tipos de proxectos. Pois a todos aqueles que producen enerxía a partir de fontes renovables, todos aqueles que requiran dunha concesión de augas para poder xerar enerxía e tamén as explotacións mineiras. Entre as novidades, xa digo que, a salvo de redactar o texto legislativo, unha que anunciaba onte na sesión de control, é que as declaracións de impacto ambiental que ahora se exixen para a maioría destes proxectos e que, por suposto, se van seguir exixindo, agora se vai incluir tamén unha avaliación do impacto socioeconómico deste tipo de proxectos. É dicir, pasamos dun modelo onde se valoraban únicamente os efectos medioambientais a outro onde se vai facer un análise medioambientais e tamén outros de carácter sectorial, tiña incidencia no patrimonio cultural, bueno, pero basicamente era valoración de efectos medioambientais a un análise, decía, integral de todos os efectos que se van producir no proxecto de carácter socioeconómico e tamén as medidas que terían que figurar tamén as medidas que se propoñen para, no seu caso, compensalos ou reducilos. Por tanto, se van valorar, entre os ítems que se van valorar nesta avaliación que ahora se engade por lei, sería a participación nos proxectos de investidores locais, a creación de emprego na zona, os produtos ou servicios que se adquiran na zona en cuestión para poder desenvolver este proxecto, a contratación de servicios de I+D+I con centros, se pode ser da zona, senón en todo caso con centros galegos, a reducción dos custos da enerxía nas zonas de onde se ubiquen estes proxectos ou a preservación dos bens culturais e naturais da zona con medidas concretas e medibles. Por tanto, isto, xa digo, unha novedade importante. Outra, que non é necesario, por suposto, se recollerá na lei do seu funcionamento, digo, non para a súa constitución non é necesaria a habilitación legal, por tanto, se podría facer en paralelo. Outra importante sería a creación desa sociedade mixta, público-privada, por lo tanto, con accionistas públicos e privados, que poderá ser titular, impulsor
de proxectos que aproveiten os nosos recursos naturais, é dicir, os proxectos aos que antes me referías, estes tipos de proxectos os que vai referirse a lei, os de enerxía a partir de fontes renovables, os de que requiran concesión de augas para a xeración de enerxía ou as explotacións mineras. É dicir, esta sociedade mixta, esta utility, na que participaría a Xunta de Galicia e tamén actores privados e tamén outras administracións, se referiría a este tipo de iniciativos e tería varias finalidades. Unha primeira e principal é que os beneficios que se xerasen por parte da Xunta de Galicia se remitirían directamente primeiro na zona e despois no conxunto da sociedade galega. Tamén serviría para difundir estándares de calidade no diseño, no desenvolvemento, na execución dos proxectos nos que participara a Utility. Por tanto, a Xunta de Galicia tamén o que faríamos é que eses mismos estándares foran despois os que se observaran o resto de iniciativas, aínda que non participara a Xunta de Galicia. Tamén importante, a Utility vai ter esta sociedade mixta, para non chamarlle Utility, esta sociedade mixta na que participa a Xunta de Galicia vai ter un papel moi importante nas iniciativas de autoconsumo. Hai unha tarefa pendente que é a descarbonización dos polígonos empresariais de Galicia e, polo tanto, fai falta unha actuación singular que probablemente se poida conseguir a través desta sociedade mixta que tamén se centraría neste tipo de iniciativas. E tamén outra novedade, xa digo, volvo a insistir, empeza agora o procedimento e, por tanto, veremos as engádegas no procedimento de consulta pública, todo o que nos poidan ir aportando para o texto definitivo, pero outra proposta fundamental vai ser a instalación tamén frente aos novos proxectos que se anuncian de eólica mariña. Primeiro, decir que, por suposto, tamén se expresará na lei. A Xunta de Galicia velará, como decía onte no Parlamento, e como insistiremos sempre, igual que se velaba polas garantías medioambientais e dos recursos en terra, nos proxectos en terra, por suposto, seguiremos facendo tamén con recursos pesqueiros na actividade mariña. Saben vostedes que existían unhas figuras fiscais, o canon medioambiental, o conocido como canon eólico, para gravar a instalación deste tipo de proxectos de renovables en terra. Existe agora mesmo para todos os que están instalados en Galicia. É certo que non tiñamos capacidade para facer este mesmo gravamen no lugar onde se instalarían os proxectos de eólica mariña, pero sí que hai unha posibilidade xurídica estudiada polos servizos xurídicos e, polo tanto, a previsión é que na lei se reflexe a creación dun canon para gravar as liñas eléctricas que conectarán, unha vez que cheguen a terra, os parques eólicos offshore coas subestacións eléctricas correspondentes. Aí sí que habería capacidade fiscal por parte da Xunta de Galicia e ali a previsión da lei é establecer un canon para estas instalacións. Por suposto, os resultados, a recaudación con este canon se adicaría tamén aos mesmas finalidades medioambientais hasta as que se está dedicando o canon eólico, centrado, lóxicamente, nos lugares onde hai estas conexións e tamén, por suposto, centrado no sector da pesca, ademais de garantizar a coexistencia dos recursos. Por tanto, estas son as propostas iniciais e algunhas máis, as máis importantes para darlles conta. Empeza ahora o proceso de consulta pública, onde se fixarán estes postulados iniciais, e o que agardo é que moitas engádegas, moitas aportacións, todas serán ben recibidas, as que supoñan aportacións en positivo, aquelas que supoñan carácter crítico, pero con carácter constructivo, para ao final chegar a un bo texto legal e poder levar a cabo, que creo que son, en xeral, hai opinións para moitos gustos, pero creo que, polo que eu pude percibir dende o anuncio, en xeral, creo que hai unha boa aceptación desta iniciativa e que, dende logo, pode traer moitos beneficios para a sociedade galega en xeral. Eu quero agradecer aquí o traballo de moitos técnicos, de moitos departamentos da Xunta de Galicia. Isto vai ser unha lei moi transversal e, por lo tanto, hai técnicos moi cualificados que levan semáns traballando no esqueleto do que será esta futura lei, unha lei complexa de todos os puntos de vista, pero unha lei innovadora, e unha lei que pode favorecer o arraigo social nun
nun sector que vai medrar, sen unha dúbida, nos próximos anos, xa o dixen moitas veces, e o seguiré repetindo, nos que estou absolutamente convencido que Galicia, con todas as garantías e con todas as ventaxas, non pode perder esta oportunidade polas condicións que antes decía, e creo que temos especialmente idóneas para poder aproveitar estas oportunidades e estes recursos. Cambiando de asunto, en materia de turismo, se aprobamos o Plan Director dos Camiños de Santiago 23-27. Bueno, despois de todos este bienio que rematou xa o doble ano Xacobeo, ustedes coñecen as cifras récords, non vou a repetilas nem abundar nelas, creo que o que temos que facer é seguir aproveitando esta coincidencia, esta década xacobea, de 3 xacobeos relativamente seguidos despois deste último, e prepararnos para que o Xacobeo siga sendo un motor de desenvolvemento turístico e socioeconómico de Galicia. Por lo tanto, hai que seguir investindo e impulsando melloras tanto na propia ruta en sí, o trazado físico, como todo o que ten que ver co que xira ao redor do fenómeno Xacobeo e dos camiños de Santiago, patrimonio cultural, natural, promoción, bueno, todas esas cousas. Por tanto, para iso aprobamos este plan, vai ter unha dotación importante de 141 millóns de euros, e casi o doble do plan director anterior. É certo que tamén, engadindo as oportunidades que veñen dos fondos Next Generation que lle foron transferidos á Xunta de Galicia para a finalidade de promoción do Xacobeo, pero creo que é unha cantidade moi importante que se pode resumir en 7 liñas de traballo concretas. Primeiro, conseguir un camiño sostible, dende o punto de vista económico, social e medioambiental, 34 millóns de euros para conservación e sinalización das 10 rutas xacobeas, é dicir, manter en perfecto estado de conservación, trazado, reparación de calquera incidencia, sinalización os camiños xacobeos durante estes anos, 34 millóns de euros, 32 millóns de euros para seguir millorando a rede de albergues públicos, creación onde sexa necesario, mantemento e millora dos que xa existen, 77 a día de hoxe na rede pública. Por lo tanto, o 45% do orzamento do plan iría destinado a manter e mellorar as infraestructuras e albergues do camiño nun perfecto estado, que estamos absolutamente convencidos de que é unha das razóns da crecente afluencia de peregrinos. Casi 23 millóns irían dirixidos á posta en valor dos bens de interese cultural presentes no camiño. Aquí entran os fondos Next Generation, tamén impulsaremos medidas para a concienciación ambiental do peregrino. 16 millóns de euros na procura dun camiño innovador, impulsando o desenvolvemento da tecnoloxía, as enormes posibilidades das novas tecnoloxías para os viaxeiros e, por tanto, tamén para os peregrinos, e tamén dando axudas para fomentar a digitalización e modernización de novas tecnoloxías do sector turístico vinculado directamente ao camiño. Habería tamén medidas de fomento do emprendemento para que sursan novos negocios ao redor do fenómeno xacobeo do camiño, 1,5 millóns de euros. 16 millóns de euros para obras de accesibilidade, actuacións de accesibilidade sensorial, física e visual do camiño, 16 millóns de euros durante todos estes anos. Labores de promoción e visibilización da ruta xacobea, celebración de eventos culturais, musicais, fomento de cátedras, fomento de estudios en torno ao camiño, 12 millóns de euros, e tamén promoción do camiño a nivel internacional, en principio 1,7 millóns de euros, modulables en función da crecente, estamos recuperando tamén o período internacional do crecente interés que estamos vendo polo camiño fora das nosas fronteiras. Tamén fomento da gobernanza, casi 3 millóns de euros destinados a facer accións conxuntas, sobre todo cos concellos polos que pasa o camiño de Santiago. Por tanto, un investimento moi importante, que creo que ten un retorno todavía moito máis evidente. Foi enorme o retorno deste bienio e queremos prepararnos ben para o seguinte xacobeo no ano 2027, que esperemos, ademais, que veña con toda a potencia e sin ninguna das inconvenientes que houbo, sobre todo, na primeira parte do bienio xacobeo que acabamos de rematar. Cambiando de Consellería, Secretaría Xeral de Igualdade, Consellería de Emprego, se aprobamos destinar 1,3 millóns de euros a habilitar, por unha banda, novos PEF, puntos de encontro familiar, e, por outra banda, seguir mellorando os centros de información á muller que existen en diferentes concellos de Galicia. Puntos de encontro familiar, son espacios nos que os pais e nais separados poden realizar visitas aos menores, intercambio dos rapaces cando procede así. Existen agora mesmo 8 puntos de encontro familiar en Galicia, un en cada unha das 7 cidades e outro en Ribeira, situado no Barbanza, en Ribeira,
A intención é chegar a 14 e para chegar a ese número os aprobamos a habilitación de 3 novos puntos de encontro familiar, 520.000 euros para abrilos. Un estaría no Concello de Cervo, para a comarca da Mariña, outro no Concello de Lalín, para a comarca de Odeza, e outro no Concello de Verín, para a comarca de Monterrei. E, por outra banda, decía, seguimos traballando na mellora dos centros de información a muller, os CINS, a parte das axudas específicas que se dá para o seu mantemento, para colaborar no pago do persoal, saben que son centros municipais, os aprobamos unha dotación de 760.000 euros para facer melloras en 74 dos 84 centros de información a muller que existen nos diferentes concellos de Galicia para obras de mellora enerxética, comprar mobiliario cando sexa preciso, equipamento informático, pequenas obras de reparación, todo aquilo que decidan os concellos que son os titulares. Consellería de Sanidade, aprobamos renovar os convenios de colaboración que se veña mantendo da Xunta de Galicia a través da Consellería de Sanidade con 4 entidades que prestan asistencia a pacientes con trastornos aditivos. Son 4 entidades, xa digo, alrededor de 4.000 pacientes e estes 4.000 pacientes están censados en 86 concellos que son os que atenden estas entidades. Imos destinar en total un 5% máis que o ano pasado 5,3 millóns de euros. A primeira entidade é a CLAD, na Coruña, atende a pacientes de 17 concellos, 1,8 millóns de euros. Alborade en Vigo, 4 municipios atendidos, 1,6. Asfedro en Ferrol, 22 concellos, 1 millón. E Cruz Vermella de Lugo, 43 municipios, 695.000 euros. Lóxicamente, isto varía en función do tamaño dos concellos e, por lo tanto, o número de pacientes atendidos. Consellería de Medio Rural, aprobamos destinar 3 millóns de euros nos vindeiros 3 anos, é dicir, este ano e 2 máis, a axudas para a reestructuración ou reconversión de viñedos, co obxectivo de incrementar ou seguir incrementando a profesionalización do sector, potenciar tamén, aquí é importante facelo, a remuda xeracional do sector do viño e con isto mellorar a competitividade das bodegas e dos viticultores. Son axudas dirixidas a propietarios de viñas que destiñen a produción de uva exclusivamente ao viño, a ninguna outra finalidade, e a superficie máxima subvencionable vai ser de 20 hectáreas. Van a ser actuacións de replantación de viña, reconversión varietal, melloras para a xestión das viñas, sistemas de rego, vías de acceso, adquisición de elevadores, cortaventos, en definitiva, todo o que é necesario para a mellora da produción dunha viña. Consellería de Infraestructuras, seguimos co despliegue do plan da Consellería para mellorar as paradas de autobús que están nas estradas autonómicas, máis de 1.100 paradas, un investimento de 35 millóns de euros. En anteriores concellos aprobábamos melloras nas paradas da provincia de Coruña, de Lugo, de Coruña, de Lugo, do Salnés, recordarán, pois hoxe facemos o mesmo, 2 millóns de euros destinamos a mellorar 63 paradas de Santiago e outros 5 concellos da contorna. Actuaremos en Santiago, pero tamén en Dodro, en Padrón, en Rois, en Teo, en Vedra e no propio Santiago de Compostela, instalando marquesiñas, bancos, barandas, rampas de acceso, en definitiva, todo o que é necesario para a conservación ou mellora destas marquesiñas. Tamén, seguindo coa Consellería de Infraestructuras, o Consello aprobou destinar 10,6 millóns de euros a construir unha senda peonil e para bicicletas que conecte o Milladoiro, o barrio do Milladoiro, con o complexo de San Caetano, co barrio de San Caetano, pasando nese treito pola estación intermodal. Se van facer dúas actuacións, 3,5 kilómetros entre o Milladoiro e a estación intermodal, 7,9 millóns de euros, e 6 kilómetros entre a estación intermodal, a través da rúa Clara Campoamor, ata San Caetano, 2,7 millóns de euros, e o obxectivo é iniciar os traballos en outono, a partir do mes de outubro. E, ademais, a idea é conectar dende o Milladoiro, nunha terceira fase, co Hospital de Santiago, co CHUS. Aí tamén se fará, insisto, isto é unha terceira fase, non está prevista no acordo de hoxe é para facer as dúas primeiras, pero se faría unha terceira, por tanto, habería unha conexión. Esta terceira fase sería 1 millón de euros máis, habería unha conexión dende o Hospital de Santiago ata o barrio de San Caetano. En total serían 11,6, pero insisto, que aprobamos hoxe xa para iniciar as obras en outono e 10,6 para estes 3,5 máis 6, 9,5 kilómetros iniciais desta senda. Ao final serían 10,5 cando se faga a terceira fase e 11,6 millóns de euros.
Consellería de Medio Ambiente, un acordo importante. O primeiro que, ademais, se vai tomar é unha declaración dun proxecto como proxecto de interese autonómico. PIA é unha figura que está prevista na Lei de Ordenación do Territorio e, por lo tanto, a primeira vez que se fai un acordo deste tipo polo Consello da Xunta de Galicia se refire a Sogama, que, como saben, é empresa pública que se encarga de xestionar os residuos do 94% dos concellos galegos nas instalacións de Cerceda, que cada día tratan 2,2 millóns de kilos de liso, que chega, ademais, a casi 3,5 nos meses centrales do Brao. É unha das plantas de xestión de residuos máis eficientes de Europa. Queremos, aparte do tratamento que se fai agora, quere o Goberno da Xunta de Galicia que siga avanzando nas instalacións necesarias para o ciclo de xestión e reciclase dos residuos, ciclo integral. Para iso fai falta máis superficie. Da superficie inicial agora mesmo ocupa 50.000 metros cuadrados, e o que queremos é que poida chegar, nun hipotético caso, nas ampliacións. O que faríamos é habilitar urbanísticamente para poder chegar aí, insisto, según siga sendo necesario, a casi 750.000 metros cuadrados de instalacións. O que permite esta declaración é máis flexibilidade a hora de facer as modificacións ou as operacións urbanísticas que foran necesarias para ir conseguindo estas ampliacións de superficie. Isto é o que permite esta declaración, e, por lo tanto, o que os acordamos. Está entre as posibles ampliacións que se poden necesitar en non demasiado tempo. Sería unha planta de recuperación de escouras, unha instalación, unha planta para clasificar residuos téxtiles. Todos estes son proxectos que Sogama ten previsto nun xeito máis ou menos inmediato, e para iso se necesita ir ampliando a superficie inicial, que agora mesmo o único que fai é o tratamento dos residuos que ven facendo nos últimos anos. Cambiando de Consellería, a Consellería de Facenda, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe o Consello da Xunta de Galicia aprobou, previo ditamen do Consello Consultivo, ditamen favorable, interpoñer un recurso de inconstitucionalidade contra o artigo da Lei 38/2022 do 27 de decembro, que permite a creación do imposto temporal de solidaridade das grandes fortunas. Hai varias vulneracións apreciadas pola asesoría xurídica da Xunta de Galicia e avaliadas polo Consello Consultivo, pero, o principal motivo se poderían resumir as vulneracións no motivo principal, que é unha clarísima vulneración da autonomía financiera que ten Galicia, que temos en as comunidades autónomas, desde logo Galicia, en materia de tributos cedidos. Temos plenas competencias para legislar sobre posibles bonificacións ao imposto de patrimonio, pero o que fai na práctica este novo tributo é anular e desactivar calquera bonificación que aprobe a Xunta de Galicia. Por lo tanto, un ataque directo, unha vulneración do noso principio de autonomía fiscal nos tributos cedidos, e, por lo tanto, este é o motivo principal. Insisto, isto se iría debullando despois noutra serie de argumentos xurídicos técnicos, pero o motivo principal de resumen sería este que lles acabo de decir, e, por lo tanto, acordamos a interposición do recurso de inconstitucionalidade. Últimos tres acordos relacionados á proposta da Consellería de Sanidade. O primeiro ten que ver coa compra de vacinas para o herpes zóster e para hepatite A. Saben que a semana pasada tomamos un acordo pioneiro que convertiu a Galicia na primeira rexión do mundo en vacinar e incorporar ao sistema de vacinación oficial a vacinación dos nenos contra o virus respiratorio sincitial. Isto se unía a outras medidas que siguen colocando a Galicia en posición pioneira respecto á vacinación, especialmente respecto á vacinación infantil, pero non só, respecto á vacinación en xeral. Nesa liña vai os acordos que tomamos hoxe. Hoxe avanzamos na ampliación dos colectivos aos que se lles vai ofrecer a vacina contra o herpes zóster, como lles decía. O herpes zóster non é unha doenza mortal, ou polo menos non adoita serlo, pero é certo que ten complicacións que están en orixen de bastantes discapacidades e que, en todo caso, reducen bastante a calidade de vida das persoas que a sofren. A toda agora, a vacinación no calendario oficial estaba só reservada a grupos de risco, que son persoas trasplantadas, persoas con tratamento de antirretrovirais ou que estén nun proceso de quimioterapia. Pois o que facemos a partir de agora é ampliar as posibilidades a outras persoas que non estén nestes grupos de risco e, polo tanto, o acordo de hoxe se refire a que poderán vacinarse contra o herpes zóster xa a partir deste mes de xuño todos os galegos
nados no ano 1943 e no ano 1958. O obxectivo é ir chegando progresivamente a todas as persoas nadas nos anos do medio deste arco que abrimos, é dicir, todos aqueles galegos que teñan entre 65 e 80 anos que se poidan ir vacinando. Abrimos esta posibilidade, insisto, para vacinar os galegos nados no ano 1943 e no ano 58. Para iso hai que autorizar, foi o que fixemos hoxe, un gasto de 7 millóns de euros, que é o que permite mercar 50.700 doses de vacina contra o herpes zóster. Por suposto, seguirá vendo os grupos de risco, eso se mantén, pero agora isto vai permitir vacinar este ano alrededor de 50.000 persoas a maiores das que se viñan vacinando, de 48.000 podrían ser as que se veñen vacinando a maiores das que se estaban vacinando ahora. Por tanto, seguimos progresando neste calendario, en esta incorporación ao calendario vacinal de novas vacinas, de novos grupos que se poden vacinar. Decía que o acordo principal pola súa cuantía e pola xente que afecta é o que se refire á ampliación da vacina do herpes zóster, pero decía tamén que ampliamos tamén unha compra de 115.000 euros para mercar 5.000 doses extra sobre as que estaban previstas para doses de vacina contra hepatite A. A quen se vai dirixir? Pois a viaxeiros que visitan destinos de risco ou grupos vulnerables, especialmente pacientes con VIH. Básicamente, para viaxeiros que visitan destinos de risco, baixara durante a pandemia a necesidade desta vacina, pero ahora que se volveron a abrir, sobre todo os desplazamentos internacionais, a xente volve a viaxar a lugares onde esta vacina é necesario administrala, e, polo tanto, engadimos 5.000 doses máis, 115.000 euros, as que xa tiña previsto o Servicio Galego de Saúde. O segundo acordo en materia de sanidade ten que ver con unha infraestructura fundamental. Me estou referindo ao CHUAC, o Hospital de Coruña, no que asunta o novo Hospital de Coruña, o novo CHUAC, asunta vai investir 500 millóns de euros que van consolidar, sin ninguna dúbida, este hospital como un dos mellores de toda España e que se engade as construcións xa rematadas ou en construción agora mesmo en xeral en prácticamente todos os hospitais das cidades galegas. Saben que todo este tema estaba pendente dun acordo de desbloquear, máis ben, un acordo inicial entre o Concello da Coruña e a Xunta de Galicia, que viña ademais dun acordo que eu mesmo acadei coa alcaldesa na reunión que tivemos no mes de outubro. Foi recientemente desbloqueado e o que acordamos foi que o Concello da Coruña se vai facer cargo de financiar o custo dos accesos ao hospital e a Xunta se fará cargo das expropiacións necesarias. É o que acordamos hoxe. As expropiacións imprescindibles para poder executar a primeira fase que queremos tamén executar de xeito inmediato, que é a torre polivalente do novo Hospital de Coruña, que vai ser a primeira gran obra visible deste gran proxecto. Tanto, este é o paso que había que dar para poder avanzar. A torre vai contar con 16 plantas para usos sanitarios polivalentes, un hotel de doentes, vai estar ubicada na parcela que está sen edificar o carón do actual complexo hospitalario e vai sustituir o actual hotel de doentes que vai ser demolido. Por lo tanto, a previsión é licitar no segundo trimestre as obras, 37 millóns de euros desta torre que queremos facer. A previsión tamén é que, unha vez adxudicados, os traballos teñan unha duración na súa execución de 12 meses, e para iso era necesario, unha vez chegado un acordo co Concello da Coruña, facer prevente as expropiacións. Inmediatamente de pechado o acordo, o Consello da Xunta de Galicia acorda as expropiacións para, repito, no segundo trimestre poder licitarse as obras unha vez que teñamos os terreos. Último acordo en materia de sanidade ten que ver coa aprobación da nova oferta de emprego público para postos de difícil cobertura. Non repetirme en cousas xa comentadas noutros consellos que coñecen perfectamente, hai unha serie, dentro do que podemos facer as comunidades autónomas, dende logo dentro do que pode facer Galicia, é reaccionar frente ao déficit de profesionais sanitarios en determinadas especialidades médicas. Isto é unha medida que xa aplicamos o ano pasado, habilitamos unha medida extraordinaria para cubrir en propiedade e por concurso de méritos, é dicir, sin examen, determinados postos de difícil cobertura. O ano pasado foron 106 médicos de familia e o que queremos é seguir nesta liña, e o que aprobamos hoxe foi a OPE para convocar por concurso de méritos en propiedade 421 prazas de difícil cobertura. O desglose sería
destas 421, 116 médicos para diferentes especialidades de difícil cobertura nos hospitais comarcais, 72 médicos de familia para prazas de difícil cobertura en centros de saúde, 60 pediatras con destiño a centros de atención primaria e 173 médicos e persoal de enfermería para destinalos ás áreas de saúde mental. Serían 94 enfermeiros e 79 psiquiatras e psicólogos. Isto daría o total desas 421 prazas, que ademais forman parte das 1.630 prazas que vai ofertar a Xunta de Galicia na OPE deste ano para que corresponden ao que podemos facer, que é a taxa de reposición, pero cumprindo o compromiso e anuncio, estas de máis difícil cobertura se adjudicarán por un concurso de méritos sin necesidade de examen. É dicir, unha de cada 4 prazas da OPE deste ano vai ser por concurso de méritos sin examen. Somos pioneiros neste tipo de medidas, acreditaron a súa eficacia nas 106 convocadas no ano pasado, na primeira convocatoria, e, por tanto, queremos seguir por este camiño e, insisto, poder seguir facendo o que está nas capacidades, dentro das capacidades das comunidades autónomas, dentro logo de Galicia. Mellorar retribucións e compensacións salariais, como saben, ofrecer contratos estables de 3 anos aos residentes de familia e seguir insistindo, dende logo, na solución global que xa coñecen de sobra. É unha boa nova, agora que se vai producir unha institución no Ministerio de Sanidade que, por fin, sin tempo non era, o Goberno dera luz verde a creación da especialidade de urxencias. Siguen faltando o cambio dos criterios de docencia para que se poda ampliar as prazas MIR sin que eso se faga. O problema, por lo menos na súa base, será moi difícil de solucionar, pero eso non corresponde á Xunta de Galicia, senón o teríamos feito hai bastante tempo. E estes son os asuntos principais e quedo, como sempre, a súa disposición para as preguntas que queiran facer. Bos días, presidente. Sobre a Sociedade Mixta para as Enerxías Renovables, a Xunta vai ser socia maioritaria como en Sogama, que por estatuto xa podería impulsar proxectos renovables, ou o control vai estar en mans privadas, como na Sociedade para aproveitar os fondos Next Generation? Por outra banda, outro tema de fora do Consello, o Tribunal Superior vén de constatar a pasividade da Comisión Galega da Competencia na investigación da ilegalidade cometida por Monbus e Alsa no concurso do transporte público. O presidente e os vogais desa Comisión Galega da Competencia son exdeputados do PP e nomeados pola Xunta. Vai a Xunta mudalos ou exixirlle responsabilidades? Grazas. Sí, vamos a respecto á primeira pregunta. Por iso quise insistir moito. Empezamos a tramitación da lei e veremos esa sociedade, dende logo. Primeiro quero aclarar, esta sociedade na que participaría a Xunta de Galicia, esta sociedade mixta, non entraría en todos os proxectos de renovables ou concesións de augas para producir enerxía ou concesións mineras, naquelas en que estimáramos oportuno facelo. O primeiro que quero decir, onde creamos que o beneficio e o retorno sería indubidable. E despois, respecto á participación, non necesariamente ten que ser que falar de porcentaxes ahora mesmo, e vou explicar por qué. Por iso eu insistía moito en que isto está aberto a todas as administracións, non só a Xunta de Galicia. Todas as administracións con competencias no territorio e que teñan interese e capacidade están abertas a participar. Por tanto, imos ver ese interese, e esta fase de consulta pública pode ser a primeira pedra de toque. Estou falando, por suposto, de concellos nos que estén ubicados estas instalacións de renovables. Estou falando incluso das diputacións, estimaran con 20, por lo tanto, en función do interese, veríamos a porcentaxe de participación pública. Non sei se entendí ben, usted se refería a... Non sei se falaba da Sociedade Impulsa. Sí, Sogama, a Xunta mayoritaria, a Sociedade Impulsa, a Xunta minoritaria. Sí, bueno, pero tampouco sería... que tampouco é o mesmo, porque o que fai a Sociedade Impulsa é identificar proxectos e despois lanzalos. Aquí participaremos directamente na súa xestión. Son cousas diferentes. Digo, para acotar ben de que estamos falando agora. Este é un paso máis, non é identificar proxectos que despois se executen outros. Aquí estamos falando dunha participación na accionariade e, por lo tanto, na capacidade de decisión. Xa digo, respecto á participación pública, veremos tamén o interese do sector privado. Tamén hai que agardo que exista, pero non o podemos saber ata que isto, unha vez lanzada a proposta, redactada a lei, veremos como é todo iso para fixar as porcentaxes. O galla que desperte moitísimo interés nesta nova fórmula na que, decididamente, a participación da Xunta de Galicia, aparte para garantir que as cousas se fagan axeitadamente en todos os casos, suporá que hai unhos retornos que invertiremos directamente no territorio e despois en toda Galicia. Respecto a outra pregunta, mire, eu creo que a decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia
non se refire ao proceso de concesión que fai a Xunta, senón se refire a decisións individuais entre empresas que eu non podo entrar a valorar, valorou o propio Tribunal Superior e despois respecto á decisión, tamén se puso en cuestión, a decisión do Comisión Galega de Competencia, nós non podemos entrar nas decisións de abrir expedientes, igual que non abre un expediente, igual que non lle podemos decir que abra. Son decisións dun órgano independente e, polo tanto, pouco máis que decir aí. Hola, presidente. Sí, mira, se non entendí mal, cando falaba desta nova lei de recursos naturales, iso que ibas a gravar un canon. As líneas, pode ser que iso as líneas de evacuación dos aerogeneradores unha vez que tocan terra. Marinos. Sin embargo, me parece que as líneas que ahora mismo que están en terra non están grabadas hasta ahora. ¿Se incluiría tamén esos dos parques eólicos terrestres ou non? Porque esas líneas creo que non están grabadas, corríjame se me equivoco. E a segunda era preguntarlle polo tema da reunión que vai ter logo con o embajador, se efectivamente lle vai aproveitar para, entre outras cousas, supoño, pedirlle que, digamos, que teña que continuar o corredor atlántico en territorio francés, visto que foi un objeto da reunión que tuveron fai 12 días en Vitoria, e se vai aproveitar, digamos, para pedirlle que impulsen ese proxecto. Sí, respecto a primeira, eu podo dicir co 100%, pero eu creo que no actual canon eólico sí que se gravan as liñas de evacuación tamén, non só as instalacións, sino tamén as liñas de evacuación polo impacto que teñen, ademais, paisaxístico, que é un dos motivos de gravamen das instalacións eólicas. Aquí o que se trataría, porque é onde, iso xa é unha cuestión xurídica, pero que nos trasladan os xurídicos, é que a capacidade para gravar non pode ser no medio mariño, pero sí que se pode ser unha vez que toque en terra, e, polo tanto, por ese efeito impoñible, sería toda esa liña que vai ata os centros de distribución enerxética. Pero, vamos, non lle podo dicir o 100%, pero casi sí que as liñas de evacuación tamén están gravadas no canon eólico actual. Sí, perdón, Otto, sí, efectivamente, vou ter ahora, ao rematar esta roda de prensa, unha reunión, a petición, ademais, do embaixador habitual nesta ronda de contactos cando visitan Galicia, pero nesta vez, pois eu lle agradezo moito, especialmente oportuna, lóxicamente, despois de ter esa reunión que hubo en Vitoria, despois, ademais, de ver os acordos do cumio hispano-portugués da semana pasada, tamén se falou deste tema, pois vos trasladaríanos sin quedanza, e explicaría as razóns, además. Necesitamos, para conectarnos con Europa, na zona na que estamos, ten que ser a través das conexións do País Vasco, de Euskadi, e, polo tanto, esa conexión con Francia é fundamental. Por tanto, lle transmitirei sin quedanza, e tamén lle preguntarei cal é a sensibilidade do Estado francés e as previsións e se os perigos de que eso se podera adiar se confirman ou non se confirman, e insistirei en que non o fagan, por suposto, e espero ter éxito, dende logo, por trasladarlo non vai ser. Boa tarde. Quería insistir na pregunta sobre a participación que terá a Xunta nesa empresa mixta. A marxe de como quede, de que este dependente de negociacións e do interese, cal é a vontade da Xunta? Que a participación sexa maioritaria ou non, ou polo menos que sexa maioritariamente pública e non privada? Non sei se pode concretar algo máis. E, por outra banda, quería pedir a súa opinión sobre que entidades da sanidade privada se beneficien de máquinas que donou a sanidade pública a Mancio Ortega. Gracias. Sí, bueno, respecto a primeira, volvo a decir que o fundamental é saber o interese, non podemos presulgar se vai haber interese de outras administracións, e se quixeran entrar, que porcentaxe se irían para a súa entrada, outras administracións públicas, estou falando. Interese privado, lóxicamente, canto máis capacidade de decisión poida ter a Xunta de Galicia, millor, pero aquí o que interese é que funcionen e que, lóxicamente, si véramos que os intereses públicos que representa a Xunta de Galicia non son tidos en conta en absoluto por imposicións privadas, o primeiro que faríamos é retirarnos desta sociedade, pero non creo que sexa así, e ás veces eso poño un exemplo. Reganosa, que a través da cal acabamos de conseguir, creo que un acordo moi ventasoso con Enagás para os hidroductos de conexión de Galicia co resto da península e con Europa. En Reganosa, a partir da Xunta de Galicia non ten unha porcentaxe maioritaria, e creo que estamos tendo grandes ventaxas. Só o feito da participación da Xunta de Galicia, insisto, sin presulgar a día de hoxe, sin saber o resto do interese, en que porcentaxe sería, xunto con outras administraciones, creo que esa participación, que ata agora non se está dando en ningún proxecto, sería importantísima, habería unha enorme diferencia entre estar e non estar. Xa só a porcentaxe, permítame que non presulga ata que vexamos
como se articularía, cal sería o modelo de gobernanza, todas as cousas son as que se van a definir na lei a partir de agora. Por iso insistía en que estamos nunha fase moi inicial. Respecto a outra pregunta, agora mesmo, mentras non poidan ir a súa ubicación definitiva eses aparellos, que serán nun hospital público, creo que a xente que se está beneficiando do seu funcionamento agradece moito que poden estar funcionando xa. Por tanto, creo que isto ten pouca discusión, ademais de que, cando non se trata a pacientes derivados polo Sergas, aí hai unha compensación, cando é unha compensación económica a Xunta de Galicia, cando se fai pola vía privada e non derivacións do Sergas. Pero creo que eso sería, se me permiten, o de menos. Ter ahora mesmo as máquinas paradas, simplemente porque non hai unha ubicación ata que se rematen esas obras nun lugar público, creo que sería imperdonable para a xente que necesita, hai que decirlo así, moitas veces por unha cuestión de vida ou morte. Quería insistir no da titularidade da empresa. Descarta que vai a ser unha empresa pública? Pública 100%, sí. Sería mixta. Con control mayoritario público. Bueno, xa veremos. Non o descarto, digo que non o confirmo, xa veremos. Que ademais, a mí me encantaría que quixeran participar outras administracións, non sei o que van pedir, imos ver o interese a partir de agora. Eu podo asegurar que, como non temos tanteado tampouco, creo que non procedería, non tería o seto a ningún posible participante privado, o único que sei o que foron dicindo públicamente boa acollida, dende que se fixo anuncio, que foi há 2 días, pero sabemos se lles parece ben, quen quere participar, saberemos moitas cousas, aquí hai tamén condicións de financiamento, porque non é cuestión ahora desta rolda de prensa, se irá vendo conforme avanza a tramitación, pero estamos falando de ventaxas de financiamento tamén, nos gustaría máis que participaran, estamos falando tamén do tecido, cando falamos de tecido privado que se pode incorporar, non pensen vostedes en grandes promotores eólicos nin en grandes entidades financieras, nos gustaría tamén que entrase a pyme, sobre todo a pyme local dos lugares onde se van poñer, e tamén a ver esas porcentaxes, a ver se hai interés, todo eso, ao final, para facer a composición é un pouco adiantado para decirlo. Plazos manexan para a súa entrada en vigor? E despois tamén, bueno, hai varios impostos xa autonómicos que gravan a enerxía, como a canon eólico, a hidráulico. A patronal o que pide, a patronal eólica pide que repercutan como máis directamente nos concellos con instalacións enerxéticas. Non sei cal é a postura da Xunta, bueno, de momento non aplica, entendo que non se está previsto que incida máis nos concellos que si teñen instalacións, máis que noutros que non. Sí, bueno, a tramitación da lei, insisto, non é o mesmo a tramitación da lei que a constitución da sociedade. A sociedade se pode constituir ao marxen da lei, outra cousa é que hai parte da súa regulación, sobre todo o futuro, que estaría recollida na lei. Digo, os prazos son diferentes. O primeiro imos ver a acollida da idea, insisto, é complexa e novedosa dende o punto de vista técnico e, por lo tanto, dar un plazo sería un pouco aventurado, pero a mí me gustaría que canto antes, porque as oportunidades que veñen están aí xa e, por lo tanto, vamos a intentar acelerar con todo o rigor a súa constitución e a aprobación da lei, que en último caso, recordo, sería unha lei do Parlamento, non faríamos só o Goberno da Xunta de Galicia, faría o proxecto de lei. Respecto a outra pregunta, bueno, eu creo que me alegra esa constatación de que as empresas que pagan o canon eólico queren que repercuta máis nos concellos. Está repercutindo nunha gran parte, eu creo, pero o digo por algúns recursos que se presentaron no pasado, as empresas o que non querían é pagar o canon eólico, incluso houve recursos, sempre se deu a razón á Xunta de Galicia no acerto desa imposición, por lo tanto, por eso ahora queremos, hai beneficios importantes e, por lo tanto, creo que unha parte vía impostos, a parte de outras medidas como esta sociedade mixta, que é outra maneira de canalizar aínda máis beneficios, creo que unha parte, a través desta figura que se repercute especialmente nos concellos e, se non, en actuacións medioambientais da Xunta de Galicia, eso imos seguir poñendo. Susestións das empresas, ao fin e ao cabo son as que as pagan, me parece ben, pero, bueno, si mentras non discutan o feito impositivo en sí, que o teñen discutido no pasado, pois me parece ben todo tipo de susestións, pero, bueno, nese sentido, desde a tranquilidade, eso estamos facendo. Bos días, presidente. Eu quería saber a súa opinión ou que lle parece a abstención onte do Grupo Popular nesa moción de censura, se non cree que tería sido máis acaído votar en contra. No, eu creo que o presidente nacional do partido explicou as razóns perfectamente, xa me teño pronunciado noutras ocasións, eu como presidente do Partido Popular en Galicia, e incluso persoalmente, creo que foi a decisión máis acertada, o que vimos
antes donte no Congreso dos Diputados, pois, en fin, non creo que fora moi edificante, sinceramente. Que despois de velo, se quero un resumen, un se pode explicar todavía mellor por que o Partido Socialista cae en apoios continuamente en Galicia e por que Vox non ten representación en Galicia. Creo que deron perfectos motivos e perfectas mostras para que siga sendo así e cada vez máis. Sí, presidente, varias preguntas en relación ao anuncio que fai do canon que vai gravar, por lo que entendín, as líneas eléctricas da eólica marina. Quería saber se hai algún tipo de estimación en relación a como xa hai, digamos, pois unha zonificación e demais, como repercutirá nas arcas autonómicas esa decisión fiscal. Lle quería preguntar tamén, perdón, en relación ao anuncio que fixo hoxe a presidenta da Comunidade de Madrid sobre a ruptura definitiva de Vox, un anuncio que se produce pois a pouco tempo, non, das próximas eleccións, da próxima cita coas urnas. E despois quería saber tamén se vostede como presidente ou algún outro dirixente destacado da Xunta de Galicia contactou coas autoridades portuguesas para ver un pouco se dá algún paso ou como está a situación do petroleiro que está enfrente de Oporto. Gracias. Sí, a primeira. Non hai estimación realmente, porque, bueno, saben vostedes que isto está nun momento moi incipiente, supoño que vai moi rápido, pero o único que sabemos agora mesmo é a delimitación, os famosos POEN, pero, bueno, xa dixemos que aí hai que facer modificacións, por tanto, eu agardo que recibamos esas explicacións canto antes do Ministerio que fixo a proposta e a delimitación para saber como queda, en función do que se instale, o saberemos. Se vostede, bueno, onte na sesión de control, se lle facemos caso a portavoz do BNG, a recaudación vai ser cero. Pero, bueno, como nos dixemos que nos parece aceitado que, insisto, preservando, en primeiro lugar, recursos pesqueiros, aproveitemos esa oportunidade, o que non parecería aceitado é que, existindo esa oportunidade e serando beneficios privados, unha parte tamén non vaya, a parte da sociedade mixta, da utility, non vaya directamente ás arcas públicas e, polo tanto, os galegos a través desta figura impositiva. Por eso facemos, pero non sei todavía, desde logo, todas as que existan, unha vez que se garanta a compatibilidade medioambiental, todas elas terán que pagar. A segunda pregunta, bueno, sí, acaba de anunciarlo a presidenta da Comunidade de Madrid. Miren, é unha decisión súa, non? Igual que a min, o que máis me gustaría, se fixeran a pregunta a ela respecto a unha decisión que se tomara aquí igual, sería decir que respeta a decisión e que, tanto, os motivos tamén son respetados, unha decisión soberana, e ademais isto diría de calquer presidente autonómico, e o que si eu podo dicir é que me alegro moitísimo de que non me teña que facer esa pregunta e que, afortunadamente, nós non teñamos que decidir se rompemos ou non rompemos con Vox polo simple feito de que Vox aquí non existe, como decía antes. A última pregunta, sí, estamos en contacto por evidentísimas razóns de proximidade, primeiro, posibles afeccións e despois de solidaridade, igual que os portugueses sempre nos lo ofreceron, e hai contacto permanente, nos din que a día, en este momento, a situación está controlada, eso foi o que nos dixeron, e que non precisan os medios de salvamento e apoio que lles foron ofrecidos dende o primeiro momento, pero que, non obstante, se foran necesarios, nos lo farían saber e inmediatamente os poríamos a disposición. Boa tarde. Sobre a sociedade mixta, dúas cuestións. Por que agora sí se valida ou se aposta por esta fórmula, cando hai 13 anos, o goberno da Xunta, tamén do PP, non consideraba que isto iba contra a liberdade de empresa, por decirlo así. E a outra é, entre os beneficios que poden ter para a sociedade a participación da Xunta ou das administracións públicas neste tipo de proxectos, valórase tamén que repercuta na factura eléctrica. Gracias. Eu explicaba cando anunciaba esta medida hai 2 días dentro do Parque Experimental Eólico en Sermade, que creo que neste momento estamos nunha madurez respecto ao despregamento das enerxías renovables en Galicia, e saben novas perspectivas, e, por tanto, creo que vai ser unha figura beneficiosa e que pode funcionar. Estou falando de sociedades mixtas en todo momento, por tanto, que o sector privado se terá que dar conta de que para seguir unha implantación ordenada, para que o que decía ao principio da exposición, e vai estar ademais así no texto da consulta pública, para que non existan vencedores nin vencidos, moi damnificados ou moi beneficiados, é necesario figuras deste tipo, e por eso o facemos. Eu creo que neste momento é algo bo, a acollida inicial creo que foi boa, ora temos que acertar no seu desenvolvemento, eu creo que este era o momento para facelo. E sí, unha das, cando decía que unha das obxectivos principais
e así estará reflexado na lei, un dos incentivos, e incluso para facer esa avaliación a maiores, a avaliación socioeconómica, a maiores da avaliación ambiental, vai ser a reducción dos precios eléctricos na zona. Canto máis amplia esa zona, onde se faga a reducción, moito mellor. Reducción, canto máis porcentaxe maior. Non sei se pode chegar a coste cero, pero que unha reducción notable nas zonas onde se implanten dos costes da factura enerxética creo que sería un dos efectos máis beneficiosos, máis visibles e que estou seguro que a xente vai agradecer máis. Unha puntualización, esa sociedade mixta podría participar en proxectos xa existentes ou é só para novos? Cal é a previsión de aprobación da lei? Para cando pode entrar en vigor o novo canon? Sería xa para o ano que ven? Gracias. Pois, empezo pola última, por contestar. O canon non poderá existir ata que existan esas instalacións de aerogeneradores offshore. Por lo tanto, pois depende do despliegue de logo, non vai ser o ano que ven, bueno, eso está claro, non? Ainda que se activara todo con celeridade, leva un proceso de implementación, insisto, ata que non funcionan, é porque é un canon respecto aos beneficios que se generan polas instalacións, por tanto non sería, ni moito menos, se falaba de 4 ou 5 anos mínimo para que poidan existir. E respecto á pregunta cal era da sociedade mixta? No, en principio, eso tamén hai razóns xurídicas. En principio, para novos proxectos que se fan a partir de agora, pero, bueno, están chamando ás portas moitos proxectos, para todo tipo de enerxías renovables. Estamos falando tamén de xeración de hidróxeno, posibles explotacións mineiras, centrales reversibles hidroeléctricas, bueno, en fin, hai un montón de cousas que a día de hoxe se apuntan como posibles e, por lo tanto, por eso queremos facer, por eso decía que o momento é agora para todo o que está por vir. Non sei se había alguna pregunta máis. Non había máis, non? Vale. Alguna pregunta máis de algún outro xornalista? Moi ben, moitas gracias.